Hola, hola, hola! Muito bom dia, pessoal. En primeiro lugar, de seu amigo Rafael Galán e de toda a equipe da Surland, desellar un moito feliz 2025, un ano de suceso, de saúde, de moitas viagens, de moitas vendas, en fin, os mellores desellos de toda a nosa empresa para todos os nosos irmãos e irmás brasileiros, desellar un 2025 moito bon e realmente que sella ótimo para todos como últimamente nos últimos anos estamos vendo que estamos con moito bons anos a nivel de viagens, de turismo, todas as persoas querendo viajar ya depois de aquela pandemia que ya ficou prácticamente no olvido. Entón, en primeiro lugar, ese mensaxe de un 2025 con moito suceso e, sobre todo, con moita saúde, que é eso que nos va a permitir continuar na luta día a día. Aí con todos os nosos convidados aquí no webinar, primeiro webinar do ano en portugués, a semana pasada ya fixemos en español, que ya está subido en noso canal de YouTube, e hoxe vamos a falar en portugués para todos os nosos parceiros brasileiros. O que vamos facer neste primeiro webinar, neste primeiro treinamento online do ano, vamos facer, acho que pode ser realmente interesante, porque temos feito unha pesquisa dos sobre as tendencias do mercado turístico que van a afectar a noso sector en grande forma. Entón, vamos a explicar un poquinho quais son as tendencias para este 2025, vamos a explorar as tendencias turísticas do mercado e tamén vamos a complementar esta información que temos feito unha pesquisa en toda a media para facer este webinar personalizado para todos vocês. Vamos tamén a completar con todas as novidades que Surlanch traes para este ano 2025, justamente respondendo ás exigencias do mercado brasileiro e fortalecendo o que nos torna únicos, nos torna unha empresa de referencia no sector, a experiencia do pasajeiro, a experiencia do viajante. Entón, vamos facer este pequeno resumo, acho interesante porque vamos falar un poquinho de quais son as tendencias, quais son os destinos máis procurados pelos brasileiros, destinos na moda, destinos que este ano van a estar con moita procura, con moita ocupación e tamén destinos clásicos, destinos máis originais e todo iso combinado con todas as novidades da Surland que van a poder voses ofrecer con a nosa empresa para todos os clientes do Brasil. Entón, vamos lá, vamos comenzar e vamos comenzar con esta frase que falou faz pouco tempo o vicepresidente de Marketing e Comunicações Globais de Amadeus, lógicamente, empresa moito consolidada no sector porque todos traballamos todas as agencias de viaxes, operadoras, mayoristas de turismo, traballamos con Amadeus, e ele falou faz pouco tempo, ao comezo do ano, que os viaxantes están procurando máis do que nunca unha conexión máis profunda con persoas e lugares. Entón, vamos a enfrentar, vamos a ver unha mistura de viaxes favoritos de sempre e novas experiencias inmersivas, con estadías únicas que colocarán novos destinos no mapa. Entón, achamos que é unha frase interesante de Daniel Bachelor, como falaba vicepresidente Global Corporate Marketing and Communications de Amadeus, está en la que vamos a ver que as tendencias do mercado para este 2025 van, oi, como vai? As tendencias para este ano no mercado van a combinar moito ben destinos clásicos con novos destinos interesante. Entón, claro, el outro día na webinar en español falábamos un poquinho porque, mira, está fechando a venda con Asurla. Moito obrigado, amigo Renato, aí en Fortaleza. Eh, lógicamente, como hoy en día temos cada vez máis destinos, cada vez máis países que os turistas queren viajar, para nós como agentes de viaxes é un reto, porque, claro, é imposible coñecer todos os destinos, todas as características de cada un dos países. Entón, eso requiere que nós estemos moito actualizados, moito ben formados, con moita capacidade para saber de geografía, saber de historia, saber de conteúdo, porque, lógicamente, é imposible que nós como agentes de viaxes visitemos todos os países do mundo. Pero sí que temos que ter esta formación para poder aproveitar, para poder ofrecer, para poder explicar a noso pasajeiro potencial todas as características que ofrecen cada un dos destinos. Isto é moito importante porque precisamente por este fato de que hoxe en día non só os destinos clásicos que ya podemos coñecer son procurados pelos pasajeros, procuran novos destinos, novos países, novas regións geográficas. Entón, que vamos facer? Vamos a organizar a presentación da seguinte forma. En primeiro lugar, vamos a falar de panorama turístico. Panorama turístico, vamos a explorar
o perfil do viajante, do pasajeiro latinoamericano en geral e brasileiro en particular. Ya saben que Surlands é unha empresa focada 100% a pasajeiro de América Latina. Isto é un diferencial importante. Non misturamos pasajero español con pasajero de América Latina porque nos só traballamos con América Latina. Tá? Llevamos 43 anos traballando desta forma. Vamos a falar depois das principais tendencias. Vamos a falar dos principais intereses do sector e principais intereses dos turistas para este ano 2025. E, en terceiro lugar, vamos a repasar os destinos populares. Vamos a revisar os principais destinos que están en alta, que están a moda nesta temporada, para que vocês posan aconsellar, o que falaba antes, que posan aconsellar, posan dar dicas, posan sugerir aos clientes e aos turistas da mellor maneira. Destinos que están en alta, que están na moda nesta temporada 2025. Entón, como sempre, cualquier pregunta, cualquier comentario, poden facer a través do chat. E, como sempre, este treinamento ficará grabado por se alguno de vocês precisa sair antes porque van a fechar alguna venta con a Surland ou asesaron depois ou queren depois voltar a facer o repaso de todo o treinamento, fica grabado e fica subido no canal de YouTube da Surland. Entón, vamos a comenzar con o primeiro dos ítems que vamos a falar hoxe. Panorama turístico. Panorama turístico. Vamos a comenzar a webinar falando sobre o escenario turístico da América Latina para 2025 e o perfil do viajante para esta temporada na que o turismo está en alta. Como ya falaba no comezo, desde que pasou a pandemia, ya en 2023 se atingiron os mesmos números que no ano 2019, antes da pandemia. 2023, 2024 foron anos moito bons para o turismo. E a previsão para este 2025 é a mesma. Continúa viajando moitas persoas, o turismo está en alta, as persoas queren viajar, queren coñecer novos destinos, entón é importante sempre estar actualizado sobre quais son os destinos máis en alta. Por exemplo, podemos falar de demografía. Demografía é importante, todos sabemos, como falaba antes, que tivemos unha recuperación moito significativa do fluxo de turistas en 2023 e 2024. Que neste 2025 a previsão, a tendencia é continuar crecendo, mas lógicamente a un ritmo máis calmo, porque todos vocês saben nas agencias que tivemos un boom auténtico en 2023 e 2024, entón a tendencia continúa sendo a aumentar o número de pasaxeiros, mas já en un ritmo máis lógico do que tivemos en 2023 e 2024. Este ano o crecimento vai ser máis a divagar, máis tranquilo e máis calmo. ¿No? El escenario turístico actual se destaca por este crecimiento justamente post-pandemia. Un boom de turismo en constante mudanza, junto con as maiores demandas dos viajantes en termos de perfil demográfico do viajante brasileiro. El perfil do pasajeiro brasileiro que está viajando hoxe en día, principalmente, lógicamente tamén, como os destinos están con alta ocupación, os valores aumentaron, os custos de viajar agora son máis altos, os tickets aéreos ten valores máis altos que antes da pandemia. Entón, enfrentamos un pasajeiro brasileiro principalmente de clase media e clase media alta, e con unha idade máis ou menos que varía desde os 30 aos 65 anos. Entón, temos un segmento importante que son as persoas de máis ou menos 50 anos, que vai ser particularmente forte debido ao aumento de aposentados con capacidade de gasto. Entón, vamos a este ano, 2025, ter unha grande quantidade de pasaxeros de máis de 50 anos e moitos aposentados de máis de 65. Ya saben que nós, que principalmente facemos roteiros, é un produto fantástico para estas persoas de maior idade, porque viajan con un guía falando portugués, viajan con toda a comodidade e é un produto perfecto para este nicho de mercado, que é el pasaxeiro que principalmente va a viajar esta temporada. Pasaxeiro, insisto, pasaxeiro brasileiro, clase media alta e a partir de 30 anos, con un aumento importante de pasaxeros de máis de 50 e aposentados ya de máis de 65. Quais son? Moito obrigado. Quais son as motivações que ten os pasaxeros para viajar? Pois, hoxe en día, moito turismo cultural, por iso, como fala Miriam aí, fixeron un itinerario pela Europa, que principalmente é turismo cultural,
turismo histórico para coñecer os monumentos, a historia dos países, e lógicamente Europa é unha referencia para coñecer a historia, mas hoxe en día tamén procuran moito experiencias gastronómicas, teñan en conta isto, sempre esa experiencia enogastronómica, tamén procuran natureza, procuran aventura, pasajeiro brasileiro lógicamente procura compras, procura shopping, especialmente cuando viajan para Estados Unidos, mas tamén para Europa. E tamén moitas escapadas de familias, familias multigeneracionais, queremos, estamos achando que ten moito perfil de familias que viajan completas. Viajan os avós, con os netos, con os fillos. Entón, isto é unha tendencia, unha das motivações para viajar, sempre viajar en familia. ¿Cuál es a preferencia dos pasajeros brasileños na hora de viajar? Pues preferencias, eles prefieren viajar en viagens organizadas ou pelo menos semi-organizadas, circuitos, itinerarios son medida, que viajan tranquilos, que viajan con un guía, que viajan con todo organizado. Entón, destinos que ofrecen un equilibrio entre conforto e experiencias únicas. Sabe? Algunhas das preferencias. Entón, é importante nos, como agentes de viajes, ofrecer ese pacote ya completo con os servizos, pelo menos, si non organizado na totalidade, sí, pelo menos semi-organizado para evitar sorpresas en destino. Tivemos, como falaba antes, un crecimiento importante, de acordo con a dimensión turística, o crecimiento neste ano 2025 de turismo emisor. Como falábamos antes, tivemos un 2024 excepcional. Eu quero agradecer a todos vocês que están aí vendendo o noso produto, porque 2024 foi o mellor ano da historia da Surland. Batimos el 2023. Mais este ano, en 2025, e acho que como Surland, todas as empresas, grandes empresas turísticas. Mais, como falaba antes, neste 2025 débese moderar ese crecimento do turismo emisor. Lógicamente, estamos el 15 de janeiro, está comenzando o ano e non podemos agora falar de un percentual exacto, pero sí que se indican as tendencias de turismo, toda a pesquisa que fixemos nestes días, que a tendencia de crecimento se suavice en relación ao ano anterior, embora mantendo as liñas gerais de 2024. Quere dizer que a previsão para este 2025 é boa tamén para todas as empresas turísticas, pero que o crecimento vai ser máis a divagar, máis tranquilo. Tendencias, importante sempre falar, segundo, principais tendencias. Vamos a agora un poquinho depois de repaso do crecimento, demografía, preferencias, motivações para as viagens, vamos agora a falar das principais tendencias turísticas do sector. Toda a pesquisa que fixemos neste treinamento está, pegamos de fontes oficiais e reconocidas mundialmente, ¿no? O que vamos a falar hoxe non é un invento da Surland, é unha pesquisa realmente que fixemos un traballo de investigación, de pesquisa en todas as fontes oficiais e organismos turísticos. Entón, por iso, acho que é un treinamento interesante. Quais son as principais tendencias que están procurando os pasaxeiros? Por exemplo, viagens sob medida, viagens personalizados, itinerarios diseñados a medida para grupos, sean grupos pequenos ou tamén grupos grandes. Aí vamos a permitir que disfruten de unha viaxe privada con todo o luxo de detalles. E por iso que temos que estar ben preparados na agencia de viaxes para montar esos pacotes son medida. Dependendo do destino escollido, os custos varían significativamente. Isto é importantísimo, porque moitas veces, cando o pasaxeiro chega na agencia, moitas veces non sabe a onde quere ir. Nin ten coñecimento de quais son as diferenzas entre os diferentes destinos. Non ten nada a ver, por exemplo, un itinerario son medida, un itinerario en privado na España que en Dubai. Os valores varían moito. Se queremos viajar para Japón, se queremos viajar para destinos de longa distancia, no extremo oriente, temos que orientar ao pasaxeiro, informar claramente ao pasaxeiro de que pode variar moito o custo de un viaje para un destino que para outro. Isto é importante porque realmente moitas veces o pasaxeiro non sabe quais son as diferenzas entre os diferentes destinos. Por iso, sempre na Surland falamos de informações claras e verdadeiras, sinceras, sempre explicar tudo certiño, non inventar, non por fechar a venda mentir, non enganar ao pasaxeiro, sempre falar das cosas boas e tamén das cosas malas que van a ter que enfrentar. Moitas veces falo con agentes de viajes brasileiros,
Fala, pero por que você non explicou, por exemplo, que un cuarto triplo na Europa é un cuarto duplo con cama de armar? No, porque se explico eso, eu teño medo do pasajeiro que non vialle, non? Mas para mí eso é un erro. Temos que falar que un cuarto duplo na Europa, un cuarto triplo non existe, un cuarto duplo con cama de armar, para que depois a expectativa sella real e cando o pasajeiro chegue no cuarto triplo ya estaba avisado polo seu agente de viajes de que era un cuarto duplo con cama de armar. É só un exemplo. Mas sempre temos que informar con total sinceridade aos pasaxeiros. O pasaxeiro vai procurar tamén este ano. Sí, Susana, por que? Porque isto é fato así, na verdade é que eu moitas veces fico no, es que o agente de viajes ten medo do pasaxeiro. Non podemos ter medo do pasaxeiro, porque o pasaxeiro está nas nosas mãos. Nós temos que sugerir ao pasaxeiro, temos que aconsellar, temos que orientar en súa viaxe. Non podemos ter medo do pasaxeiro, ni medo de Procon, ni dos abogados, ni dos... Non, eu acho que temos que informar sinceramente. Se nos informamos sinceramente como agentes de viaxes, explicamos tudo, non vamos a ter neñún problema, porque está todo explicado, non vamos a ter sorpresa neñún. Isto é importantísimo. Expliquen eso aos vendedores exactamente porque se precisa explicar con sinceridade. Mas tamén, lógicamente, como vendedores, temos que estar preparados para explicar, temos que coñecer, temos que saber quais as diferencias entre un circuito, un viaxe en privado, viaxe en medida, viaxe de neve, viaxe de praia, temos que saber de tudo. É difícil, sí, mas hoxe en día é moito fácil. Temos Google, temos Internet, podemos procurar todo, temos todo na palma da mão. No celular você pode procurar todo. Entón, realmente é moito máis fácil que antigamente, como a amiga Susana se lembrará, de antigamente que non tiñamos internet, teníamos que pesquisar todo, era moito máis complicado. Hoxe en día toda a información está aquí, entón, realmente é moito fácil. Mas expliquemos sinceramente as coisas. A Travel Index, claro, aquí ten ya xente de viajes con experiencia, non? Moita máis que... para procurar este ano destinos alternativos. Por eso temos que estar moito ligados con a realidade. Van a procurar el surgimento de destinos alternativos, ya sella na Europa, mas tamén estamos con moita tendencia para viaxes a Asia e a Oceanía, imagina, a Australia. Lógicamente, vamos a ter unha combinación entre destinos clásicos, se va a procurar moito Roma, se va a procurar moito París, van a continuar sendo lugares dos máis visitados do mundo, mas tamén, como ten unha tendencia de pasaxeiros que está procurando destinos menos lotados, con menos ocupación, van a viajar a outros lugares en busca de novas experiencias. E para nós, como agentes de viaxes, a cuatro rodas en cartes da Feira de Turismo. Efectivamente, antes vocês visitaban unas ferias de turismo para pegar mapas, pegar informacións. Hoy en día é moito máis fácil. Hoy en día, por exemplo, a semana próxima de esa Fitura aquí en Madrid, e ya prácticamente ninguén entrega cadernos. Está todo online, entonces máis relacionamento ya persoal que entrega de material, como era antes que pegábamos as malas con 20.000 cadernos, ¿no? Hoy en día as feiras non é máis así. Entón, temos que ter en conta eso. Vamos a ter ese pasajeiro que continúa procurando destinos clásicos, lógicamente, e vamos a ter ese, como falamos esta fonte que pegamos de Expedia, con ya sea para visitar ese lugar ou como complemento para un itinerario máis completo. Tá? Esos son destinos alternativos. O pasajeiro brasileiro va a procurar tamén viaxes experienciais. Están vendo Tourism Economist Travels Trend Survey 2024, novos destinos e novas experiencias. Este nicho de mercado creceu en un 57% desde 2019. Persoas que están procurando experiencias. Viaxes que combinen experiencias únicas con exigencias máis tradicionais, turismo cultural, turismo comercial, mais esta tendencia marca a necesidade non só de ofrecer ese produto clásico, sino de ofrecer produtos diferenciados en que o turismo convencional se combine con diferentes experiencias que marquen ao turista. Viaxes experienciais, moito importante. Aquí, por exemplo, vamos ver agora unha pesquisa dos países seleccionados como países ideais para o pasaxeiro de América Latina para viver unha experiencia única. Están vendo, en primeiro lugar está Zambia, estamos vendo África, estamos vendo India, Asia, China, India, Brasil. Brasil tamén hoxe en día é un destino
que está crecendo moito, es un destino que está crecendo moito. Mais, lógicamente, encontramos tamén os destinos clásicos, Alemania, Italia, España, México tamén, bueno, Londres, estamos vendo Inglaterra, e tamén Japón, que é un destino que creceu moito o ano pasado. Pero están vendo que nesta pesquisa que é do ano pasado, 2023-2024, dos principais destinos que están catalogados como destinos ideais para experiencias únicas, vamos a ver destinos na África, na Asia, na América. Então, realmente, e como sempre, se mantén os lugares na Europa, que son lugares clásicos que sempre vamos a querer visitar. Então, pues o pasajeiro está procurando destinos exóticos sen esquecer os destinos tradicionais. É por iso que temos que entón, realmente, para nós como agentes de viajes é unha oportunidade fantástica, porque temos unha pratilleira de produtos fantástica, de destinos, podemos ofrecer un montón de cosas, ¿no? No podemos ficar aí con os ollos fechados só en algún destino. Podemos ofrecer o mundo todo, ¿no? Entón, es unha oportunidade interesante para o turismo que ya está, por iso estamos con este crecimiento nos últimos anos, interesante. Dentro dos viajes experienciais, hai un nicho de mercado que é el benestar e descanso, un crecimento importante na búsqueda dedicada a desconexao, o benestar. Por qué? Porque hoy en día todos moramos en grandes cidades. Eu mesmo que moro en Madrid, moitas veces con o tránsito, obras, moitas persoas, estamos preferindo viajar a lugares que prácticamente non teñamos nen cobertura do celular, podamos relaxar, que podamos estar moito máis tranquilo e que tamén nos permita un coñecimento cultural. É por iso que hoy en día, a medida que as persoas moramos cada vez en cidades maiores, procuramos lugares para ficar en ferias, para ficar tranquilos, en lugares moito menores en cuanto a populación. Sao viajes de bienestar, con actividades, coñecimento cultural, con viajes máis tranquilas, máis descontraídas, pode ser cruceiros, por exemplo, este ano temos unha moito alta procura dos cruceiros fluviais, que ya saben, con a Surland poden vender, temos unha oferta fantástica de cruceiros fluviais, tamén moito turismo relacionado con elementos de cuidado, fontes termais, que, por exemplo, vamos a encontrar en Japón ou na Islandia, o paradisíacas praias na Tailandia, todos estos destinos que falo temos na Surland, poden vender conosco sen problema nenhuma, por exemplo, ese crucero fluvial pelo Reno Romántico, para navegar con toda tranquilidade. Entón, todos esos destinos están na moda, están desenvolvendo moito. Tamén temos natureza e aventura. Seguindo esta liña de sair das grandes cidades, estamos querendo estar en contacto con a natureza, demanda por experiencias únicas, con o desfrute, con a contemplación da paisaxes, estar en contacto con a natureza, safaris, viaxes activas. Imaginen, a Future Marketing Insights prevé que a industria global do turismo de aventura vai crecer a unha tasa del 16,2 até o ano 2033. Estamos comenzando 2025. Na previsión nos próximos 8 anos é que alto crecimento de turismo de aventura. Claro, temos que estar tamén preparados, formados para ofrecer este tipo de experiencias. O pasajeiro tamén va a procurar moito, como falábamos antes, gastronomía e enoturismo. Fonte de Tourism Economics, gastronomía é un grande atractivo para o turismo. Un 92% dos pasajeros que viajan ten un interese pela gastronomía local. Iso é importantísimo, porque tamén está dentro da experiencia. Os pasajeros quieren experimentar, o turista quiere coñecer a culinaria local, quiere viajar para España e coñecer os viños, quiere experimentar el jamón ibérico, quiere coñecer os pratos locais. Isto é importantísimo para ofrecer tamén para o pasajeiro. Entón, non só temos que saber de hotéis, de visitas, museus, temos tamén que saber de restaurantes, quais son os mellores de restaurantes. E hoy en día, insisto, está todo aquí, está todo no celular, podemos pesquisar tudo, moito fácil. Mas esa información é importante repasar para o pasajeiro. Temos que traballar para o noso pasajeiro. E como falaba antes tamén, viaxes en familia. Aquí estamos vendo esta frase del presidente da Amadeus, Delsius Valmorbida. A medida que entramos en unha nova era de viaxes, estamos testemunhando un poderoso aumento da nostalgia, que está moldando a maneira como as persoas escollen seus destinos. Que quere dizer? Que temos moitas viaxes en familia.
viagens multigeracionais, influenciadas tanto pelos idosos, esa persoa que já ten netos, que já viajou, por exemplo, a Praga na juventude, quere levar con ele aos fillos, aos netos. Ese é dos camiños para viajar en familia. Mais tamén dos destinos juvenis, porque os máis noviños da familia, os jovens, van a actuar como conselleiros da familia debido á influencia precisamente das redes sociais, van a sugerir novos destinos a seus pais, a seus avós. Entón, temos como dois camiños que nos levan ás viagens en familia. Sullestores dos máis idosos, moitas veces influenciado por esta nostalgia, destinos que já coñecen e queren coñecer agora con a familia, e tamén pelos máis novos, pelos máis joves, que van a sugerir novos destinos, novos produtos a seus pais, a seus avós. Entón, as familias van a poder viajar en un circuito regular ou van a poder solicitar viaxes son medida para atender as necesidades e deseos de todas as xerasoes. É verdade que nos últimos anos, nosos tours, nosos circuitos, estamos con unha alta grande de familias completas. Familias completas falo de 3 xerasoes, avós, fillos e netos, que viajan todos juntos e realmente é moito interesante para poder ofrecer e para poder, estou seguro que voses nas agencias de viajes están recibindo ese abono, quero convidar a miña familia para viajar a Europa ou para viajar a cualquier lugar. Está importante sempre ter en conta. Muito importante tamén son os transportes. Temos unha alta grande en trens e cruceiros. El transporte, hoxe en día, importantísimo, é un papel fundamental nas viaxes, sen transporte non pode acontecer unha viaxe, mas tamén desempeña un papel importante no aprimoramento das experiencias. Se está desenvolvendo cada vez máis os transportes como unha experiencia en determinados contextos. Por exemplo, un interese crecente no slow travel, viaxes máis lentas, máis tranquilas, con unha abordaxe máis relaxada que se concentra na cualidade e non na cuantidade. Isto está influenciando moito o comportamento do turista e afecta directamente aos conocedores de transporte, lógicamente. Outra pesquisa que estivemos olhando nestes días na investigación, la Tourist Economics, entre pasaxeiros activos de cruceiros, mostra que a demanda é cada vez máis inclinada para embarcações de pequeno e medio porte. Isto é importante, as persoas já non queren tanto viajar nesos barcos de 10.000 persoas, queren viajar en embarcações menores, que incluímos os cruceiros fluviais, os cruceiros boutique, porque a parte dos cruceiros fluviais, con a Surland temos ese novo produto que son os cruceiros boutique de luxo no Mediterráneo, cruceiros da Alma, que é unha das novidades da programación para esta temporada. Os pasaxeiros están procurando transportes de menor número de pasaxeiros, por iso procuran barcos fluviais, por iso procuran cruceiros de tamaño máis reducido e por iso procuran trenes. El tren tamén é unha experiencia importantísima para o pasaxeiro brasileiro. Están procurando tamén acomodaxoes exclusivas, acomodaxoes carismáticas. Por exemplo, podemos falar de as boias no deserto na Jordania, os hotéis tipo Rehad no Marrocos, na Capadocia na Turquía as casas caverna, en Maldivas os resorts, en fin, o pasaxeiro está procurando acomodaxoes únicas, charmosas, e todo iso se torna un diferencial importante no sector, porque iso está dentro da esa experiencia única, experiencia completa e unha sensación de luso accesible. Por qué? Si você contrata un circuito, por exemplo, pela Turquía, con a Surland, e ten pernoite nas casas caverna, na Capadocia, ou roteiros no Marrocos, que viñamos no vídeo no comezo, para poder pernoitar no deserto. Pois aí vamos a ter esa sensación de luso accesible, non é moito caro, é accesible, mas non deixa de ser alollamentos luxuosos. Está acomodaxoes exclusivas, iso é importantísimo. Mira, aí estamos vendo como o Nonato ya vendió un tren. Falábamos de trenes, aí temos el Transcantábrico, maravilloso producto de 5 estrellas luxo, el auténticos suites 5 estrellas luxo sobre trillos, maravilloso producto, os trenes de luxo na España. Temos tamén importante este ano que vamos a ter 2 eventos importantes que van a ser referencia na hora de viajar, que son el Jubileu 2025, que vai ser en Roma, está ya todo pronto en Roma para
recibir este ano jubileo. Ya saben que nós temos nosos programas especiais para grupos de turismo religioso para el jubileo e temos tamén en Osaka la Expo de Turismo, a Expo 2025 en Osaka, en Japón. Entón, van a ser dúas das forzas motrices do turismo para estes destinos. Vamos a ter destinos populares. Unha vez ya temos feito este pequeno resumo de quais son as tendencias, que tipoloxía de produtos está procurando o pasajeiro brasileiro para este 2025, vamos a falar sobre como esas tendencias e preferencias determinan os destinos populares para viaxar. É importante que todos os oyentes de viaxes teñamos en mente que eses destinos que vamos a presentar agora xa unha seleção feita con base en nosa programación. Quere dizer que depois de ter en conta quais son as necesidades do mercado, temos moitos produtos que van a poder vender os principais destinos máis procurados para viaxar con a Surland. Então, realmente, sen problema nenhum, sempre con esta premisa de cualidade ideal ao mellor prezo. Quais son os destinos que están na moda para este ano 2025 e que Surland oferece para vocês? Pois, por exemplo, temos Europa. Europa, África, Oriente e Oceanía. Europa, lógicamente, como destino clásico, como falábamos antes, e temos ese pasajeiro que está procurando novos destinos. E estamos con moita alta na África, Oriente, ya sea medio, extremo Oriente, e Oceanía. Oceanía, Australia, Nova Zelandia, Polinesia, está crecendo moito e estamos cada vez con máis pasaxeiros brasileiros para viaxar para lá. Por exemplo, na Europa. Na Europa estamos con moita alta, temos varias áreas que están en ascenso. Primeiro, Italia. Lógicamente, Italia es un destino clásico, un destino moito procurado, e falábamos antes que el jubileo este ano es en a Roma, lógicamente un destino en alta como sempre. E como ya falei todo o ano pasado, si temos pasajeros que van a viajar para Italia, por favor, informemos a eles que es un destino con altísima ocupación. Entón, ten que ter paciencia. Paciencia na chegada no aeroporto, no check-in, no check-out, no traslado, paciencia no restaurante, paciencia na hora de pegar as malas no aeroporto, paciencia na recepción do hotel, paciencia porque está lotado e temos que informar ao pasajeiro. Isto é importantísimo. Italia este ano va a continuar en alta. Vamos a tamén incorporar novos destinos. Bueno, Italia, Portugal, España. Todo o sur da Europa está moito procurado pelo pasajeiro brasileiro. Pero temos outras dúas áreas que son interesantes e non tanta ocupación. Os Balcáns, toda a zona de Croacia, de Eslovenia, Serbia, Montenegro, toda esta área tamén vai ser moito interesante sugerir para o pasajeiro. E tamén, lógicamente, Escandinavia, os fiordes, para ver toda Dinamarca, Finlandia, Suecia, toda a área do norte da Europa para ver os fiordes, auroras boreais. E tamén, dentro desta zona de Escandinavia, podemos destacar Islandia. Ya saben que Islandia está dentro da nosa programación Mini Tours. Tamén poden vender Islandia con a Surland. En todo o resto do continente ya saben que temos roteiros regular en todos os países, incluídos os Balcáns. Entón, se que non pasa, non quero ir a Italia, ten moitas persoas, moito turista. Vamos para os Balcáns, entón, temos bon tempo, boa climatología, é máis económico, boa gastronomía e temos menos número de turistas. Temos moitos destinos que podemos ofrecer. Italia, como falaba, Italia, temos máis de 35 itinerarios, temos incluído este itinerario especial para os grupos de jubileo, entón, se ten grupos interesados no evento na Italia, poden contactar con a Surland a través de súa operadora de turismo de confianza e podemos cotar sen ningún problema. Claro, Italia, que temos cultura, gastronomía, paisaxes, el propio jubileu que va a traer un grande fluxo de turistas ao país que van a aproveitar para coñecer lugares, regións menos coñecidas, como Puglia, como Umbría. Temos todos esos viaxes son medida, gastronomía, experiencias únicas. Por exemplo, unha experiencia única é chegar en Veneza e facer el paseo de góndola. Fantástico, é unha das experiencias únicas que ofrecemos a Italia. En fin, temos máis de 40 anos facendo roteiros pela Italia, só 35 itinerarios a partir de Roma, de Veneza ou de Milao, e tamén se poden comezar en París e comezar en Londres.
Temos os Balcáns, como falábamos antes, temos moito crecimento na Croacia, Montenegro, Eslovenia, destinos alternativos, natureza, o que falábamos antes, cidades menores, aventura, viaxes experienciais, unha combinación óptima entre natureza e cultura. Parques nacionais, como el Parque de Plitvice, que está na Croacia, cruceiros pelo mar Adriático, moito populares. E que podemos traballar incluso en noso folleto de cruceiros ou tamén en roteiros en regular. Como falaba, España, perdón, vamos a ver, aquí. Os países nórdicos, os países nórdicos, como falaba antes, temos Islandia, que es Baixo Solicitasao, e temos os itinerarios en Bálticos e Escandinavia con 10 programas diferentes, incluindo el regreso dos Bálticos. Unha combinación fantástica entre Escandinavia con os Bálticos. Oferezan esos pacotes, non se limiten a quero ir a Barcelona, quero ir a Roma, quero ir a Londres, non. Oferezamos os pacotes diferentes. Non quere coñecer Lituania, quere facer el cruceiro pelos Bálticos, atravesar el mar para llegar até Helsinki, coñecer Finlandia, todo o norte de Europa. Temos máis de 10 programas para facer. Non limitemos nosa mente, non quero viaxar para Italia, non. Temos moita máis posibilidades, moitos máis destinos. Ideal, países nórdicos para natureza, para tranquilidades, por exemplo, a aurora boreal na Noruega, na Finlandia, navegar pelos fiordes nos cruceiros fluviais que temos incluídos na programación, natureza, aventura, benestar, desconexado das grandes cidades, en fin, destinos alternativos que podemos tamén ofrecer. Temos, como falaba, España e Portugal. Lógicamente, están destinos moito na moda e moito con os irmãos brasileiros, lógicamente, sempre queren coñecer España e Portugal. Temos máis de 19 programas, incluso 10 deles combinados con Marrocos, combinado con o norte da África. Un pacote fantástico, combinar España e Portugal con Marrocos. Temos 3 novidades. En toda a programación 2025-26 estamos subindo no site surland.com na pasta folletos 2025-26. Aí estamos ya subindo todo el pacote de produtos para esta temporada. Temos os 3 de luxo, temos os cruceiros fluviais, temos os camiños de Santiago que están moito na moda. En fin, España e Portugal son 2 destinos moito na moda, moito na alta, para pasajeiro latinoamericano, e realmente moito procurados. Temos itinerarios na África. África tamén é un dos destinos máis procurados. Encontramos, por exemplo, Marrocos e Tunisia. Encontramos os safaris e as diferentes variantes, Kenia, Tanzania, porque, por exemplo, todo o norte da África, a Tunisia, por exemplo, é un destino moito interesante como alternativa para Marrocos. Por qué? Porque está menos saturado, ten menos turistas na Tunisia que no Marrocos. Entón, se ten un pasajeiro que quere viajar máis tranquilo, vamos a ofrecer Tunisia en lugar de Marrocos. Mas temos tamén todos estes destinos tan alta, todo o norte da África, toda a África Central, Ruanda, Uganda para observación das primatas. Eses programas están na programación da Surland. Pacote pronto, só vender e viajar. Non ten máis, non ten nenhum dor de cabeza, non ten que andar pesquisando agora como podo só facer esa excursión para as primatas. Non, con a Surland está o pacote ya completo para vender. E tamén, lógicamente, sur, Namibia e África do Sur. É un destino moito procurado pelo brasileiro. Aquí estemos, o que falaba antes. Marrocos e Tunisia. Temos 6 itinerarios en regular e un itinerario especial, que é un itinerario, como falábamos antes, turismo experiencial. Por exemplo, para facer el paseo de 4x4 no Atlas, no deserto, como se estuviésemos no París-Dakar. E itinerarios que se combinan, como falei antes, moito ben con España e Portugal. En Marrocos temos riqueza de súa cultura, paisaxes diversas. Temos, alén do Marrakech, que pode ser a cidade máis coñecida, temos el deserto do Sahara, con experiencias únicas, como por exemplo el glamping. El glamping é unha das tendencias na alta para este 2025. Que é o glamping? O glamping son campings de luxo. Es un fenómeno global crecente que combina experiencia de acampar ao ar libre con o luxo e as condições dos mellores hotéis. Por exemplo, para pernoitar no deserto. Temos unhas cabañas maravillosas para pernoitar no deserto, pero non imaginemos un camping de unha tenda de campaña, non.
de luxo, para ficar con todas as comodidades, para ficar ao ar libre, sob as estrelas. Isto, justamente o que falábamos antes, acomodações exclusivas que xa unha grande atrasao para os viaxantes neste 2025. Marrocos e Tunisia, destinos alternativos, benestar, desconexao, gastronomía, moi interesante. En fin, experiencias diferentes. Temos tamén os safaris, falábamos antes. Temos 17 itinerarios regular, uno deles é novidade para este ano. Temos el cruceiro fluvial na África Austral, unha maravilla. Temos Kenia, Tanzania, Uganda, en fin, temos moitos destinos na África. Na África Oriental, por exemplo, África Oriental e Austral, ofrece algúns dos safaris máis espectaculares do mundo. Na Kenia podemos visitar a Reserva Nacional Masai Mara, que permite observar a grande migración. Na Ruanda e na Uganda podemos facer as camiñadas guiadas para encontrarnos con os gorilas da montaña, maravilloso, con as primatas. Na Namibia podemos visitar no safari o Parque Nacional de Tosa, paisaxes desérticas únicas. Todos estes itinerarios están dentro da programación da Surland 2025-26. Poden vender conosco con total tranquilidade. Natureza, aventura, viaxes experienciais, acomodacións exclusivas, todo o que se está procurando para este 2025. Temos 17 itinerarios. Temos unha novidade que é un safari completo na Kenia e Tanzania. Temos el cruceiro fluvial na Kenia. En fin, un monto de destinos tamén na África. Sen problemas, nos encontramos en febreiro. Temos en Oriente, como falábamos antes, Oriente, entramos en terreno oriental, podemos subdividir, como vocês saben, Oriente Próximo, Oriente Medio, Asia Central, Extremo Oriente e Sudeste Asiático, nos concentramos nas principais tendencias deste ano. Temos operación en quasi todos os países. Poden, insisto, consultar en noso site surland.com, pestaña pasta folletos 2025-26. Todos estos destinos de Oriente están creciendo continuamente, pero en este entrenamiento nos vamos a concentrar los que están en destaque para este ano. Por exemplo, Turquía. Turquía continúa sendo un dos destinos máis procurados, unha encrucillada de culturas, paisaxes únicas, Istambul, con súa arquitectura, pasares deslumbrantes, a Capadocia, donde ten outra experiencia interesantísima, que son os paseos de Balao, temos a Riviera Turca, con as aguas cristalinas, en fin, que va un destino que satisfaz todo tipo de viaxantes. E, lógicamente, temos tamén a influencia das series de televisión turcas, que son moito conhecidas, que moitas persoas viajan a Turquía para coñecer esas paisaxes nas que asisten na televisión. Tamén gastronomía, experiencias, natureza, aventura. Temos 7 programas diferentes na Turquía e falamos de programas con hotéis de boa cualidade, centrais, con todo incluído. Non traballamos ese produto económico, o paseiro fica a 40 km de Estambul, non. Para Surland é un produto de cualidade. Poden ofrecer con total tranquilidade os destinos de Turquía. Japao, un destino que ya nos últimos anos está crecendo moito, equilibra moito ben tradición e modernidade, desde os templos históricos en Kioto, a tecnología futurista en Tokio, os parques nacionais, en fin, o país ofrece algo para todos. E tamén Japao, como falei antes, tornouse hoxe en día un destino interesante para benestar. Ten fontes termais, ten a gastronomía, e ten tamén eses acomodacións únicas como o ryokan que podemos ofrecer para os nosos pasaxeiros. Como falaba antes, o ano pasado, en 2024, foi un boom para este destino Japao e este ano temos a exposición mundial en Osaka que se prevé que a previsión de pasaxeiros en Japao para este ano va incluso aumentar a do ano pasado. Temos 6 programas exclusivos con a posibilidade de combinar con Corea do Sul, con Kuala Lumpur ou con Singapur. Temos 2 itinerarios novos este ano, el Ninja Tour e el Japao Banzai. Entón, realmente, ben interesante. Poden vender tamén Japao con a Surland. Poden vender tamén Corea do Sul, como alternativa para a alta ocupación de Japao. Temos Corea do Sul, destino vibrante, combinación de innovación tecnológica con un respeto profundo por súas tradicións culturais. Temos Seúl, a cidade de Seúl, a cidade de Busan, mistura de historia, gastronomía, vida urbana e vida moderna. Realmente,
vamos a ter tamén experiencias diferentes, marcantes, como os templos de Yeonju, que es un museo sen paredes, ou a illa de Jeju, un paraíso natural para amantes da natureza e do relaxamento, ítems que ya estamos vendo que esa tendencia para 2025. E tamén os musicais, festivais de música K-pop, que temos un boom de turismo na Corea pelo K-pop, de fato, agora na España temos shows de bandas coreanas que están facendo shows aquí na España, e tamén dos filmes coreanos, é unha geración máis jove, mas ten moitas series coreanas que están ya tamén sendo tendencia no turismo. En fin, tamén turismo experiencial, eventos globais, destinos alternativos. Outro destino interesante, sudeste asiático. Camboya, Vietnam, Singapura, joias culturais e naturais da Asia. Moita alta nestes destinos. No Vietnam, para coñecer a Bahía de Halong, os templos de Angkor na Camboya, destinos emblemáticos. Podemos visitar Laos, que atrae país autenticidade en un ambiente rural. Podemos coñecer Indonesia, cultura del benestar. Presos accesíveis no sudeste asiático, máis barato que Japón, máis barato que Corea, viajar para o sudeste asiático. Instalações que realmente maravillosas e temos 43 programas con diferentes novidades. Este ano temos novidades de Indonesia e Malasia. Poden ya viajar a estes destinos con Azul. Mais ya Tailandia, Camboya, Laos, Singapura, todos esos destinos, temos até 43 programas no sudeste asiático. Realmente moito produto. Insisto, surlan.com, pasta, folletos, 2025-26. Sri Lanka, otro destino interesante. Podemos ofrecer para pasajero, no quiero destino hasta ahora, no quiero ir para Japón, tengo muchas personas, quiero otro destino. Sri Lanka, tesoro escondido no sur da Asia. Paisajes deslumbrantes, templos antiguos, playas de sono, realmente una experiencia interesantísima. Por ejemplo, visitar el Sigiriya Rock, que son plantaciones de Shah en lugar Alilla, parques como el de Yara, de safaris, tamén temos safaris para avistar os leopardos e elefantes no hábitat natural deles. E tamén moita herencia cultural, festivais e un pobo moito hospitalar na Sri Lanka para pasajeiro que procura autenticidade, natureza, aventura, benestar, desconectar das grandes cidades, experiencias. Temos 2 programas. Entón, realmente, moito interesante este destino tamén como novidade para este ano 2025. E como falaba, tamén Oceanía, un grande continente composto por unha infinidade de illas que se estende por grande parte dos océanos Índico e Pacífico. Longa distancia. Está arrellado do planeta, é unha das áreas mágicas que sabe que son perfeitas para algúns días de descanso. Temos Australia, temos Nova Zelandia, e temos Polinesia, destinos procurados e todo destinos que temos con a Surla. Temos un crecimento importantísimo nestes destinos. Ao viaxes caros, entón tamén para nós é bom que temos lucro, interesante. Por exemplo, vamos falar da Australia. Aquí estamos vendo Australia e Nova Zelandia, turismo de natureza, aventura, moita popularidade das experiencias en parques nacionais, actividades acuáticas. Podemos hacer as trillas, las caminhadas na Milford Track na Nova Zelandia. Temos novas experiencias de trekking, a Grande Barreira de Corais na Australia. Son exemplos icónicos. Entón, realmente, natureza, aventura, viaxes experienciais. Entón, tamén temos moitas tendencias para esta temporada 2025, moitos destinos que poden vender con a Surland, moitas posibilidades para ofrecer aos nosos pasajeros. Como falaba antes, non fiquemos limitados nos destinos clásicos que ya coñecemos. Ofrezcamos outra pratilleira de produtos porque realmente estas experiencias están sendo procuradas pelo pasajeiro brasileiro. Entón, realmente, acho que pode ter sido interesante todo este pequeno repaso ollando ya nesta temporada 2025, na que a procura do turismo vai ser máis tranquila que nos últimos anos, mas realmente con unhas tendencias importantes, claras, e que nós, como agentes de viaxes, temos que coñecer. Entón, simplemente iso. Espero que teña sido de utilidade esta pequena visao global do que vamos a enfrentar neste 2025. Como sempre, nosas redes sociais a total disposición, Facebook, Instagram, LinkedIn e noso canal de YouTube importante, onde temos subidos todos os itinerarios e todos os webinars que estamos facendo nos últimos 5 anos. Entón, nada, ya saben, temos todas estas tendencias para o turismo, todas estas novidades da Surland, como sempre, con 100% tranquilidade